O Casino de Noia acolle a exposición Trazos de Paixón, onde as pinturas de Alfonso Costa e Isabel Pintado e as esculturas de Soledad Penalta exploran temas de identidade, igualdade e a figura da muller. O Casino de Noia acolle a exposición Trazos de Paixón, unha mostra que reúne as pinturas de Alfonso Costa e Isabel Pintado xunto ás esculturas de Soledad Penalta. A inauguración foi un acto cheo de creatividade que, ademais das obras de arte, contou coa participación da soprano Esperanza Mara, que interpretou pezas musicais tributo a figuras como Prudencia Romo, Avilés de Taramancos e María Mariño. A concelleira de Cultura de Noia, Chelo Martínez, foi a encargada de abrir o evento, destacando a altura creativa da exposición e o privilexio que supón para Noia poder recibir esta proposta artística. A concelleira asegurou que Trazos de Paixón reflexa unha profunda relación interartística e subliñou a importancia de que o público poida entender e conectarse coa mensaxe de cada unha das obras representadas. A profesora Pilar San Pedro foi a encargada de introducir aos asistentes nas traxectorias e na obra dos tres artistas, que tamén tomaron a palabra para compartir as súas impresións sobre o proceso creativo que deu forma ás pezas expostas. Pola súa banda, Soledad Penalta falou das súas esculturas, que buscan expresar as súas preocupacións antropolóxicas e visibilizar a loita da muller pola igualdade. A exposición estará aberta ao público ata o 28 de febreiro, permitindo que todos os visitantes poidan desfrutar destas 35 obras e reflexionar sobre o vínculo entre as artes plásticas, a música e a poesía. As salas do Casino de Noia estarán dispoñibles para as visitas de luns a venres de 10 a 1:30 da tarde e de 5 a 8 da noite, e os sábados tamén en horario de mañá.